noites, balonmaneiros e balonmaneiras. Como vedes, hoxe cambiamos de día, de xoves para mércores, pero cas mesmas gañas de estar con vos unha tarde noite máis. Eso anunciámoslo esta semana nas redes. Por iso, tedes que seguirnos nas redes sociais, por este tipo de cousas, tedelas aquí abaixo. Seguirenos e ser os primeiros en informarvos, en enterarvos deso, destas novas de última hora e dun montón de novas máis. Vexo que semanalmente, tamén decirvos que non vexo moitos me gusta na YouTube do De Volta e Media, e podedes darlle a me gusta, que así tamén nos axudades un pouquiño e seguro que vos gusta o que facemos, segurísimo. E tamén temos a María Fresco con nós. María, boas tardes, noites. Moi boas, Nacho, e moi boas a todos e a todas os que estades dende a casa. Como estamos? Que tal? Bueno, pois nada, esperando outro fin de semana seguramente con moito balonmán, con moita pena polo tema do 5x5, que xa se acabou, imagínate, e tirando pa diante a ver o que pasa esta fin de semana. Pois sí, porque tivemos aí un pequeno descanso das Final Four, pero voltan agora cos máis pequeniños, que é unha das etapas da tempada que máis nos emociona e ilusiona. Seguimos cos sectores nacionais, cos top 8, cas fases de ascenso. Estamos, pois que non paramos unha semana máis, Nacho. Sí, estamos, sí, é certo que xa estamos, non? Con pena de que vamos rematando pouquiño a pouco a tempada e de seguro que tamén nós necesitamos un descanso pequeno, pero, bueno, temos a pena esa de que acabase ese balonmán pista e temos así, estamos un pouco así, un pouquiño tristes. Pois sí. E tamén sabes do que estamos cheos no De Volta e Media? De novas. E comezamos esas novas coa super alegría que nos deron os infantís do Bairo Lalín esta fin de semana tras clasificarse para ese top 8 nacional, realizando un sector, María, de 10. Soñarán, por proclamarse campións de España en Zaragoza. Están encadrados, como vemos en pantalla, no grupo 1, co Colegio San Agustín, co GH7 Granollers e con Juan Fersa Gijón. Por suposto, desde aquí, desexámosles moitísima sorte e de seguro poderemos falar antes. Tamén queremos, dende aquí, e aproveitamos para darlle a noraboa ao resto de equipos galegos que xogaron os sectores esta fin de semana. Grandísima tempada para eles. Tamén, se falamos de sectores nacionais, evidentemente tamén falamos de árbitros galegos que están encadrados neses sectores nacionais. No caso de César Díaz e Carlos Alonso, que estarán no top 8 cadete femenina en Sevilla, Pablo Barreiro e Cristian García no top 8 de Alicante, cadete masculino, e Abel Juncal e Ángel Mateos nesa fase de ascenso ouro a Liga Guerreiras Iberdrola. Case nada, María. Pois sí, case nada. Tamén sabes quen está por aí? A nosa Ana Alonso, que está disputando o Campeonato de Europa coa selección nacional absoluta femenina de balonmán praia. O debut en Nazaré non puido ser mellor para as guerreiras da Area, que se facían coa victoria nos 2 encontros disputados. Moitísima sorte para o que resta de competición para elas, en especial para Ana, que forma parte do corpo técnico, e tamén para o conxunto nacional masculino que está ali con elas. A verdade é que ganiñas xa de praia, Meri? Ti non sei, pero, a ver, eu son máis de tumbona, de mojito, vendo eses grandísimos xogadores e xogadoras dando volta na area. Eu non sei por qué, pero eu estou sempre pensando na pesca. Verdade? Pois eu, Nacho, dende logo que che faría compañía sen dudalo. Uns minutos modo peixiño no mar e para a tumbona a ver o balonmán praia contigo. Pero, bueno, para comenzar esa ansiada tempada da Area, primeiro temos que pechar a de pista. E precisamente continuamos cun peche de tempada, xa que o Balinos Novas remata a competición esta fin de semana. Temos protagonistas para falar diso, e eles son César Armán, compoñente do corpo técnico, e Paulo da Costa, xogador do equipo da División de Honra Prata masculina. E xa lle damos entrada. Boa noite. Que tal? Boas noites.
Bueno, que tal? Este finde pechamos o ano na casa, non? Na Jalleira, como decía antes Paulo. Como vedes o partido? Contádenos un pouquiño. Bueno, pois queremos acabar a tempada con boas sensacións, que, bueno, últimamente nesta segunda fase esas sensacións tan boas que tivemos na primeira fase, pois foron a menos e queremos acabar coa segunda mellor clasificación da historia do club, gañando este sábado contra o Balonmán Caserío. E bueno, ti, Paulo, dende dentro do equipo, non? Como ves? Pois nada, estou ca mesma que César. Creo que necesitamos esta vitoria non só por nós, tamén por afición, porque esta segunda fase foi un pouco, pois iso, un pouco negativa a hora de resultados e de xogo, entonces iso queremos gañar e sobre todo pola afición. Falta desta última xornada, as valoracións sempre se fan din ao final, pero decídeme, que valoración faríades desta tempada, Paulo? Bueno, pois iso, a primeira fase eu creo que foi moi boa, sobre todo a hora de xogo e resultados estuvemos moi ben, pero creo que nos pesou a fase de ascenso a Sobal, creo que nos pesou bastante estar nos primeiros postos, ter que gañar e facer bons resultados e ao final, pois iso, entramos nunha dinámica negativa e seguimos nela e ao final, pois nada, por mala sorte, pois outro aniño máis na B, que, bueno, tamén é importante para nós, para o clube, seguir aquí e que a xuventude ahora que está chegando, estamos vindo ahora cada vez hai máis xuventude no primer equipo e iso é importante, é o que queremos. Sí, estades na base traballando moi ben, está claro. E dentro do corpo técnico, a ver, que tería que engadir a iso, César? A ver, eu creo que co paso do tempo vamos a poñer en valor o que fixemos esta tempada. Ahora mismo estamos con a dinámica de resultados negativa, pero, como decía antes, estamos ante a posibilidade de conseguir a segundo mellor puesto de toda a historia do clube. Entonces, para eso é esencial rematar a tempada gañando. Como decía, cando pasen uns días valoraremos mellor o que pasou, pero sempre que a cabeza moi alta e orgulloso da temporada que fixemos. Pois, por suposto, falades de dinámica negativa, dende logo que foi unha grandísima tempada, xa meterse nese grupo polo título é algo que non todos os equipos poden conseguir, e partindo diso, César, que pensas que foi o que puido faltar nesta segunda fase? Foi ese bucle negativo como falaba Paulo antes? Que opinas? Bueno, como decía Paulo, a primeira fase empezamos, bueno, como motos, fomos o mellor equipo durante moitas semanas, conseguir esos 10 puntos que conseguimos para a segunda fase, pois o primer partido contra Málaga foi unha xarra de auga fría por encima, perder ese partido da forma, aunque competimos durante 50 minutos, perder da forma na que perdemos sentounos mal a nivel mental, aunque o seguinte partido fomos capaces de gañarlle un equipazo como é o Barça B, con campeóns de Europa, campeóns de España nese equipo, con futuros hispanos en ese equipo, pesounos eso e non fomos capaces de remontar esa dinámica. Bueno, aínda que agora é moi cedo para falar da tempada que ven, seguramente queredes tamén ese descanso que vos merecedes, seguro, pero no máis é certo que xa leva uns anos consolidado nesta categoría, non? Seguiremos marcando o obxectivo seguramente importantísimo, ese soño de chegar a Sobal no vindeiro ano, non, Paulo? Bueno, eu creo que tampouco deberíamos pensar en iso. Eu creo que debemos seguir como sempre. Eu creo que o Novas cada vez vai asentándose máis na B, cada vez estamos chegando a mellores postos e iso é o máis importante. Eu creo que, bueno, máis adiante, se pode dar o caso, o bo é que, mira, levamos 3 anos ahora loitando por
por ese ascenso, bueno, por esa fase do título. Entonces, eu creo que isto é moi positivo e, sobre todo, pois o que te digo, para a xente nova, xoven, que está vindo e que está mirando un espello aí donde poder meterse, sobre todo co primer equipo, que iso, xa te digo, que para eles creo que é un orgullo, e para nós, como eu como veterano, pois mirar a chavales ahora de 17, 18 anos que están entrando duro con nós, iso é o máis importante. A ver, eu creo que nese sentido creo que o club nunca foi o obxectivo estar aí en Asoal, pero ese carácter que temos aquí no Rosal, que todos o vivides, pois fainos competir como nunca, sempre estamos aí arañando esa fase, arañando ese ascenso, bueno, estamos xa con ganas de volver a ilusionar a xente o ano que ven, a ilusionalos a vir ao pabellón, a ilusionar a toda Galicia, e animo a todos a que veñan ao pabellón a ver ese espectáculo que a directiva do Novas últimamente está facendo do pabellón e dos partidos do Rosal. Estamos vendendo isto como o balonmán como realmente é, como un espectáculo. Pois falando diso, César, non podemos despedirnos de vos sen falar desa maravillosa afección que vos segue incondicionalmente a todas partes, non? Que dicir dela? Bueno, tuvemos afición en todos os partidos de os que fomos a que viaxamos fora da casa. Eso é algo moi importante, é algo que hai que valorar da nosa afición. Non só nos partidos da casa que nos animan, que nos levan en volandas durante moitísimos minutos. Empezando pola charanga tan icónica que é no Rosal, por toda a afición, as peñas que hai, a Peñas Fomas, os Cachorros da Jalleira, que é unha peña que temos agora dos xogadores máis novos do club. Eu, como digo, alento a todos a que veñan a vivir isto. E bueno, Pablo, contanos, como se vive con esa afección dentro do 40x20? Pois, xa te digo, é un espectáculo, sobre todo por iso. Eu tamén tuve a sorte de vivirlo en Cangas, a Marea Azul, pero como esta non hai outra. Isto aquí é increíble, e aparte iso, que te mete, estás nun partido aí un pouco negativo e empeza a tocar a charanga e todo o pabellón a ruxir e tú vas, pois, non sei como dicilo, pero con outro a 200%. Iso é a hostia. Sí, está claro que parece ali os partidos parecen día de patrón gallego típico, como en tal, parece día de patrón todos os partidos da casa, eso sí. No, cuidado, é a hostia. No. Pois ímonos quedar con estas bonitas verbas hacia a vosa afección. Moitísimas gracias por estar aquí con nós. Sorte para o sábado, para rematar esa liga como se merece, e moitos éxitos para o que veña. Estamos aquí, vamos, a ver que nos propón o Novas a tempada que ven, porque seguro que vai ser un éxito. Esperemos. Nada, vos polo vosso traballo, pola visibilidade do deporte galego, que iso é importante, sobre todo o balonmán, e a seguir así. Graciñas, boa noite. Gracias, rapaces. Chao. E nada, María, fin de semana pasado, pues eso, tivemos un pequeniño, como dicías ao principio, descanso desas Final Four, pero nesta, ao final, volven cos mini galaicos que xogan na categoría Alevín 7. Cangas será a sede durante todo o sábado, da final A4 Ouro e Prata. Estarán presentes, pues eso, Sá Rodavigo, Saranos Atún, Lucero Sá e Garais Xiria na Ouro, e o Culleredo Ascor Consulting, Balonmán Tui, Academia Eis, Apartamento Rodeimar Cangas e Balonmán Cangas B na Prata. A verdade é que estes peques teñen unha mensaxe para nós, po de Volte Media, para vos, e imos velas. Os invitamos a todos a que vengáis, para que esto sea una fiesta del balonmano.
Hola, somos Carlos y Hugo y vamos a jugar la Final Four en Cangas. Vamos a jugar las semifinales de plata contra el TUI y bueno, va a ser un partido difícil porque ellos quedaron terceros en liga y si ganamos yo creo que tenemos probabilidades de ganar la final contra el Cangas. Va a ser muy emocionante. ¡Forza Cuye! ¡Forza Cuye! Hemos entrenado duro para llegar hasta aquí. Tenemos muchas ganas de disfrutar esta Final Four. Pero también vamos a por todas. ¡Vamos, equipo! ¡Vamos! Este sábado no Gatañal temos unha cita moi importante. Xogamos a Final Four. E Liga Ouro al 27. Xa estamos preparados para gañar. ¡Forza Xiria! ¡Va! ¡Un, dos, tres, Xiria! Os nenos do alevín masculino da SAR afrontamos esta Final Four no Gatañal con moitas ganas e ilusión. 1, 2, 3, SAR! Ai, esos pequenos xigantes aos que lle desexamos moitísima sorte os que estaremos vendo o sábado no Gatañal, porque non nos lo imos perder, Nacho? No, a verdade é que non, a verdade é que non. Dá gusto, non? Ver os máis xovenciños, estes rapaces con esa ilusión de esa fase final en Cangas. Dá gusto velos, a verdade que sí. Pois sí. E agora imos falar de dúas rapazas que poderían ser perfectamente o exemplo a seguir para todos estes nenos e nenas. Dende pequeniñas xogando balomán, pasando pola selección galega e agora aterrizando na élite do balomán feminino nacional. De quen falo? Pois de Marta da Silva e Noelia Solla, que este ano xogarán na Liga Guerreras Iberdrola, no balomano La Calzada Gijón e no balomano Elche, respectivamente. Hoxe están aquí con nós para falar un pouquiño desta oportunidade que lles chegou e xa lle damos a benvida ao programa do balomán galego. Boa noite, rapazas. Boa noite. Bueno, o primeiro, pois noraboa, porque esta oportunidade, como sabedes, non lle chega a todo o mundo. E o segundo, que tal estades? Moi bien, gracias. Como estás, Noe? Que tal? Emocionada, moi emocionada e moi agradecida por esta oportunidade. Bueno, Marta, ti de exámenes, como vas? Que dixeches que estabas en exámenes. Como van? Sí. Estudiando, non? Eso es. Con todo ahora. Pois moi boas noites. A min faime especial ilusión, non? Telas aquí despois deses anos que estiveron sempre nas categorías da Federación Galega, que estiveron sempre con nós, ou as vimos medrar, e a min, personalmente, pois eso, faime tamén moitísima ilusión que este paso que vades a dar, non? Pero contádenos un pouco, como vos chega a oferta esta gran oportunidade? Marta. Bueno, pois a Calzada necesitaba unha central para o ano que ven e bueno, supoño que contou con que era unha boa opción para o posto e pois nada, chegoume a oferta e con moita ilusión, a verdade. Necesitaban unha central cintadora e con calidade, vale, entendo perfectamente, vale. Noe, ti? A min, a verdade é que primeiro comentou a miña entrenadora, díxome que Rocamora quería falar comigo se podía pasarlle o meu número e xa quedamos cando viñeron a xogar aquí a Porriño e nada, comentou unha oferta e non tiven dúbidas. No, pois vamos a mandar dende aquí a Rocamora unha aperta grande porque así, polo menos que xa vai entendendo que vai a Galega para lá para que che vaya facendo sitio no titular, vale? Que bueno, Noe, para ti chega un reto a maiores coa marcha a Elche, non? Xa que emprendes un novo camiño lonxe da casa. Como levas iso? Estás expectante? A ver, a verdade é que son consciente que un cambio moi grande, non? Ao final non saín da miña casa nin para ir ao primeiro ano da universidade, pero, bueno, con moitas ganas, non? Ao final é un reto moi grande, pero son consciente de que marcho porque quero, non porque me obrigan. E para xogar, ao final eu penso que tampouco vou ter moito tempo
para pensar noutras cousas que non sexa entrenar. Entón, entre entrenar e estudiar vou estar a tope, bueno, obviamente, botar de menos, vou botar de menos moito a miña familia e as miñas compañeiras, pero a vida son etapas e toca comenzar unha nova, non? Moi ben dito, Marta, para ti non vai ser o primeiro ano fora da casa, senón un cambio de cidade. Como se leva o de estar afastada de Galicia? Bueno, a verdade é que estar lonxe da casa sempre é difícil. Este foi o primeiro ano que me fun lonxe de verdade. Bueno, notase un montón, pero a verdade é que no club no que estou agora fixeron todo moito máis fácil desde o primeiro día. Sentímonos como na casa. Bueno, como é un equipo de moita xuventude en xeral, pois a verdade é que axudáronos un montón e eso notase, porque fixeron todo máis fácil e bonito. Que consello lle darías a Noé para ese primeiro ano fora da casa? Pois que o disfrute moito, que aínda que parece que é difícil por etapas, porque todo é novo, son moitos cambios, vai a vivir cousas que solo se viven se tomas a oportunidade e talexas un pouco da túa casa tamén. Poderíamos decir que se está a cumprir un soño de cando erades nenas, non, Noé? Sí, totalmente. Nada máis empezar o balonmán, o que pensase en chegar ao máximo posible, non? Ter a oportunidade xa de poder entrenar con xente de tan alto nivel, pois é algo insoñable, non? Que, iso, cando me chegou a oportunidade xa era unha decisión que sí o sí. O sea, non había dúbida ninguna. Marta? Pois claro, é un soño, eu vexo como unha oportunidade super bonita de seguir aprendendo, de, como decía antes, de seguir vivindo cousas e coñecendo novos sitios e personas, que creo que os últimos anos, grazas ao balonmán, coñecín a moita xente super especial e eso é o máis bonito que ten todo isto. Supoño que eso, que ambas estadedes pois con moitísimas gañas de emprender esta nova aventura, non? Pero nós queremos que lle dedes un consello a todas esas nenas que soñan con chegar onde a vos. Noé. Pois eu penso que as ganas é o principal, non? Ganas de traballar, de aprender día a día, ao final estás compartindo moito tempo coas túas compañeiras, estás compartindo día a día, entón absorber ese máximo coñecemento posible para, pois, pouco a pouco ir medrando, crecendo e, pois, que en algún momento aparezan oportunidades como esta, non? Marta? Pois eu creo que a etapa de base é o máis bonito que ten o balonmán, entonces eu diríalles que o disfruten un montón, que aproveiten todas as oportunidades que lles vayan chegando e sobre todo eso, que non perdan as ganas, que todo chega, con traballo todo vai chegando, sobre todo que non perdan a ilusión, que hai un montón de oportunidades e solo hai que seguir traballando e colleras. Oye, pois que estamos contentísimos, a verdade é que sí. Moitísimas grazas ás dúas por estar aquí con nós e moitísimos éxitos. Hei de decir, en nome de todo o balonmán galego, que seguramente sodes un orgullo moi importante para todo o noso balonmán e desde xa un espello onde todas esas novas xeracións vanse fixar cada semana. Grazas, rapazas. Moitas grazas. Un abrazo. Un abrazo. Pois, dende logo que un exemplo, Nacho? Bonitas palabras nos adicaron as dúas. Sí, a verdade é que sí. Dá gusto cando realmente vives experiencias nesos CESAs ou nesos sectores galegos, non? E realmente ás veces medrar desde moi xóvenes, pois a verdade é que cando pasan algo desto, pois si veñe unha parte de grandes emocións. Eso seguro. Dimo a min que fun delegada das dúas na selección galega. Correcto. A iso iba. Pois sí, e bueno, vamos seguir porque seguimos en tempo de sectores nacionais e fases e como xa vistedes en redes sociais, o Salón Avilés Balonmán Cangas debutaba hoxe no top 8 nacional contra o Balonmán Mislata. As galegas non puideron facerse coa vitoria tras uns primeiros minutos
impecables. Queda moitísimo campeonato, isto só acaba de comezar e imos intercambiar opinións con Iria Augusto e Nerea Taboas. Vamos de dar a benvida xa. Hola. Hola, rapazas. Bueno, como estamos? Ben. Xa pasou todo o mal trago. Bueno, pois eso é importante, como se soe dicir, unhas veces se gaña e outras se aprende, e tanto se aprende con toda a competición por diante, non? Contádenos un pouquiño como vivichedes o partido de hoxe. Pois a verdade é que foi un partido moi intenso, con dous rivais moi asustados, e os erros de precisión no lanzamento, sobre todo, pasáronos unha mala xogada. Bueno, non queremos caras largas no programa. Temos que ter un sorriso porque queda moito. E, ademais, se non lembramos mal, corrixidnos, o ano pasado comenzache desigual. Xa sabedes de que vai isto. O importante, ademais, vos quedou grabado co importante. Non é como comeza, senón como acaba. Pero nos tedes que decir como estades de ánimos no Salón Avilés Cangas para mañá. E non acepto un estamos derrotadas, non. Acepto que estedes contentísimas por disfrutar mañá no 40x20, seguramente. Hombre, non, a verdade é que, a ver, despois do partido, as sensacións non eran as mellores, está claro. Pero xa despois no vestuario fomos animando con música, xa logo vendo o seguinte partido, bastante mellor. De cara ao partido de mañá, sabemos que temos que gañalo, vamos a sair a por todas, como fixemos hoxe, aínda que nos saí un pouco peor, pero mañán esperamos que vaya ben. Como vedes o Prado Marianistas, que son as vosas rivais? Vixedes algo? Non, vimos o partido en directo, bueno, conocemos o rival de xogar fai 2 anos contra el, pero ainda non fixemos vídeo nin nada. Bueno, elas chegan cunha vitoria ao encontro, eso, vamos, hai que darlle a volta e que mañán saian pois derrotadas, rapazas? Sí. Bueno, pois vamos vos deixar que descansedes coas compañeiras, mandamos vos un abrazo cheo de forza e ánimos para o partido de mañán e non vos esquezades que o balonmán galego está vos o carón. Dende logo, mira, hoxe na Federación tiñamos o partido posto animándovos o máximo, eso non vai cambiar, tedes a toda Galicia volcada con vos e quedades vos con iso para que vos dé forza para o partido de mañán, vale? Vale, gracias. Chao. Ata logo. É que as rapazas do Cangas, María, ainda poden seguir soñando con ese ouro nacional. Como dicía, como rematan as cousas non son como empezan. Estes sectores son moi así. E tamén temos o Ática 21, Hoteles Oar Coruña, que soña con ese ascenso a División de Honra Plata masculina. Hoxe imos dedicar ese oco especial no noso programa, por suposto, porque ademais temos invitados de algúns equipos que van xogar tamén a contenda na Coruña. De primeiras, damos paso aos anfitrións, non podía ser de outra maneira, con Iago Periscal, con Francesco Aragona e Juan Pereira. Boas noites. Boas noites e tardes. Sí, cambiaron os invitados, Nacho. Como? Hola, non te cambiaron os invitados. Sí, falta no Chicho que débese perder pola Coruña. Ao non ser daqui, non... Qué grande, Iago. A ver, ¿cómo estamos para comenzar esta fase? Decídeme, Juan, Iago. Juan, dille. Bueno, con moitas ganas ao ser aquí na Coruña, sempre é unha ilusión xogalo diante da afición e esperar dar o mellor nos 3 partidos para que todo salga da mellor maneira posible. A ver, Iago, a ti, veña, esa experiencia que tes, que sempre estás poñendo nesas redes sociais, cantas fases foron xa? 9? Poden ser? Demasiadas. Esta é a 9ª. Eso, mira como estou atento ao tema este. Sí. Xa son moitas perdidas, non ganei ainda ninguna, pero que a mesma ilusión de sempre, se cabe, cada ano a verdade que parece que teño máis ilusión por xogalas, non? É un fin de semana increíble, a verdade que o paso moi ben, un dos mellores fin de semana para min do ano, e xogaría 50 fases máis, así que, bueno, con moita ilusión, con moitas ganas,
E despois que pasa que teña que pasar, non? Xa nos pondrán no noso sitio se nos teñen que poñer. Aparte entendemos que evidentemente estades nunha época pois, que hai sentimentos agredoces con todo o que estades a vivir, pero Juan, que ilusionado con xogar na casa e ver ese pabellón do Barrio das Flores cheo a rebosar ou que? Sí, claro, ao final, a ver, é unha pena non poder xogar en San Francisco Javier polo tema do aforo e tal, pero así que se pode acercar máis xente, animar e dar todo o apoio ao equipo que seguro que nos vai facer moita falta nestes 3 partidos. E Iago, xa falabas antes de que tes ganas e todo eso, que tes esa experiencia, pero realmente como ves a experiencia de xogar pois eso, no Barrio das Flores e cun aforo desas características aí na casa? Ben, a verdad que o cambio creo que é para ben, porque é un pabellón un pouco desconocido para nós. Estas semanas que estivemos vindo aquí a entrenar para, bueno, adaptarnos á pista, sobre todo a grada que é bastante grande, bueno, faise diferente a outro pabellón, pero, a ver, o outro pabellón na Liga xa se quedaba pequeno en certos partidos porque é pequeniño, a verdad, e, bueno, mañá contase de que este cheo é, bueno, pois, a un xogador sempre lle gusta xogar con un pabellón cheo, canta máis xente mellor, non? Entonces, creo que é algo que nos ten que axudar para ben, porque que a cidade da Coruña se volque con nós, tenos que dar un plus, e eu confío en que ese plus pois, nos permita pelear os partidos. E, bueno, chegades á fase, pero antes diso hai que pasar un proceso que a Liga regular, non? Contádenos un pouquiño, que valoración faríades pois, dese grupo A da Primeira Nacional? Un ano bastante complicado. De feito, que nós temos na fase ten moito mérito, porque temos unha plantilla super corta, apenas sin rotación, a pesar de lesións que tuvemos, que houve partidos que xogamos en extremos porque non tiñamos, bueno, outros postos. A verdad que faltando un mes e pico estábamos lonxe da fase porque non estaba ali metido, pero deronse uns resultados aí un pouco raros e ao final, pois mira, estaba da nosa man, conseguimos gañar partidos que tampouco contábamos e aquí estamos, non? É un premio, é un regalo, non sabemos, nós vamos a disfrutar e a ver que pasa. Esa é a clave, hai que disfrutala. E, bueno, agora, antes de dar paso aos vosos rivais, que se van a unir á tertulia, pois imos vos dar a oportunidade, como lle damos a todos os equipos galegos que xogan na casa, de que invitedes a todo o mundo á fase para encher o pabillón e de disfrutar duns grandísimos 3 días. Así que, o de volta e media, para vos. Bueno, nada, eso, invitar a todo o mundo a vir a ver os partidos, que seguro que van a ser dun nivel espectacular, todos os equipos deixándose a alma, a pele, cada acción, van ser moi bonitos de ver para o aficionado, aínda que non estén moi acostumados a ver balonmán, seguro que lles encanta. Bueno, eso, está todo o mundo, por suposto, invitado a acercarse ao pabillón. Boa mensaxe. Tamén che digo, María, con 2 de Carballo na pantalla, agora mismo nada pode sair mal nesta fase. Con 2 de Carballo, te digo eu que non pode salir nada mal. E agora sí, pues eso, como decíamos, María, me voy a pasar al castellano por deferencia con nuestros invitados y vamos a dar paso a 2 representantes de los equipos, 2 de los equipos que lucharán por el ascenso con el OAR del Cajasur Córdoba. Al final, pues decir que no entra nadie a última hora y van a estar con nosotros, pero bueno, unos minutos antes de comenzar el programa, pues nos dijeron que no era posible, pero estamos los que estamos, somos los que somos y sí es cierto que ahora damos paso a los 2 siguientes protagonistas. Jepi Armengol del KH7 Granollers. Muy buenas tardes, ¿qué tal? Hola. Buenas tardes. Y a Sergio Armendia del Balonmano Soria. Hola, buenas. Pues buenas noches y bienvenidos al programa del balonmano gallego. Que sepáis que ya los 3 clubs ganáis 1-0, ¿vale? Es decir, ya ganáis 1-0, nos falta el Cajasur en el programa. Ya ganáis 1-0. Contarnos, a ver, del KH Granollers y del Balonmano Soria, ¿qué tal estáis? ¿Qué tal el viaje? Bien, bueno, un poco largo y tal, pero bueno, hemos salido hacia las 10 de la mañana y más o menos hemos llegado a las 7 y ahora vamos a ver un poco la pista, un entrenamiento así un poco suavecito para coger un poco sensaciones y eso, con ganas de que llegue ya el día y estar a tope estos 3 días.
Jepi, ¿qué tal? Bueno, nosotros estamos aún aquí, hemos decidido salir mañana por la mañana muy temprano. Hoy, de todas maneras, hemos entrenado, llevamos, desde que hemos sabido los grupos, preparando la fase de ascenso y muchísima ilusión, la verdad, por parte de todos los compañeros. Bueno, de primeras vamos a hacer, como con el OAR, un pequeño resumen de vuestro primer paso, la liga regular. Así que venga, Jepi, cuéntanos cómo fue ese grupo D del que sois campeones, ¿cómo lo vivisteis? Bueno, pues la verdad es que es típico de Granollers que somos un equipo formativo donde la mayoría somos muy jóvenes y la verdad es que es increíble a nivel de que la mayoría de nosotros somos gente muy joven y que con esta ilusión y con estas ganas, la verdad es que sigo sin creerme mucho que hayamos quedado primeros y de la manera que quedamos primeros. La verdad es que muy contentos porque hemos estado trabajando y gustaría acabar con la guinda del pastel. Y nos vamos con el Balonmano Soria, que compitió en el grupo B y llega a la cita como subcampeón, Asier. Sí, bueno, nosotros empezamos bastante pronto la temporada y es verdad que el club venía del descenso de plata y muchos jugadores se habían ido, pero bueno, era un equipo nuevo, bastantes jugadores nuevos y bueno, considero que la plantilla es bastante joven, no tanto como la del Granollers, pero también bastante joven y bueno, bien. Ha ido bastante bien, hemos conseguido esa segunda plaza, con lo cual la fase, así que contentos y con ganas. Pero bueno, también bastante joven. Y, bueno, esta pregunta ya va para los tres. ¿Cómo llegáis a la fase de ascenso? ¿Cómo llega el equipo? ¿Está al 100%? Sí, estamos todos a tope, al 100% y con muchas ganas. Físicamente yo creo que estamos bien. Bueno, ¿y cómo llegáis desde Granollers? ¿Estáis al 100%? ¿Cómo está el equipo? Bueno, pues con todo lo que tenemos, al final coincide que el primer equipo tiene la Final Four este mismo fin de semana en Flensburg y hay jugadores que no podrán estar, que han estado durante la temporada, pero da igual, seamos los que seamos, vamos con las pilas muy cargadas, con muchísima ilusión y con muchas ganas. ¿Y cómo llegan los anfitriones a la cita? ¿Cómo está el OAR? Ben, o sea, é o que che dicía antes, non? Despois de todo o que pasamos durante esta temporada, ao final, chegar ben xa dicir moito, porque chegamos bastante fastidiados, pero bueno, estas 2 semanas intentamos recuperarnos. Ao final, estes partidos, ainda que este reventado, as ganas que se poñen no campo teñen que tirar con todo. Los 4, ¿dónde pensáis que Hola. Bueno, aquí se apunta la gente al de Volta y Media, además. Luego cuando llegues a hotel avisa a mí. Vale, perfecto. No estaba viendo, María. ¿Dónde pensáis que pueden estar las claves para conseguir ese ansiado ascenso? Al final es una competición de todos contra todos, jugárselo todo a 3 partidos. Decirme dónde pueden estar las claves, así es. Bueno, yo creo que en la regularidad, al igual que la liga, lo más ser lo más regular posible y sobre todo empezar bien la fase con el primer partido, ¿no? Si conseguimos ganar el primer partido, pues bueno, ya estamos un paso más adelante. Pero eso, no darse nunca por vencido y ser regulares en todos los partidos. Sí, la verdad, en competiciones de tan pocos días, el primer partido es importantísimo. Jepi, ¿qué opinas tú? Bueno, al final yo creo que son 3 partidos en 3 días y creo que se habla mucho de importante el primero o el último partido, pero los 3 creo que son igual de importantes y en este tipo de competiciones al final yo creo que el que mejor compite es el que gana. Sí que creo que un factor de jugar en casa apoya porque tienes a tu afición al lado, pero no creo que la regularidad, como ha dicho Asier, y el hecho de el que compita mejor, yo creo que va a ser el que se lo va a llevar. Juan, ¿cuáles piensas que pueden ser las claves? No nos escucha, Juan. Creo que se les fue la conexión. Se nos fue la conexión. A ver si nos escucha ahora. Juan, ¿nos escuchas? Juan. Nada, non pilla aquí. Pero me escuchas? No va. Unha falsa.
Vale. Pues nosotros seguimos, a ver si recuperamos la conexión con los jugadores del OAR. Y ahora, sin subestimar a nadie y entendiendo que es meramente deportivo, ¿a qué equipo veis como favorito después de haber estudiado y hacer análisis? ¿Os atrevéis a mojaros los dos o va a quedar una incógnita? Dale, Aitor, dale tú. Bueno, nosotros en general vemos a los de Córdoba como más favoritos. Pero bueno, al final son 3 partidos que los 4 equipos somos al final o primero o segundo de grupo, con lo cual habrá un nivel bueno y se decidirá en detalles. Entonces, bueno, un poco de suerte también, según cómo llegues físicamente y cómo lleves todos los partidos. Así que bueno, favorito tampoco lo creo. Venga, ahora no te libras, ya empezó Asier, ahora te toca. Bueno, yo coincido un poco con él, que al final son de los mejores equipos a nivel español de Primera Nacional, y el nivel va a estar muy alto y creo que es muy difícil ya dictaminar quién va a ser el campeón, pero al final tengo que tirar de orgullo y barrer un poco para casa y confío plenamente en el equipo, en que podamos llevárnoslo. Oye, Asier, es que estos de Granollers corren muchísimo. Estos tienen una base, tío. Esto es otro rollo. Ahí está el tío que barre para casa, pero parte de razón tiene. Parte de razón tiene. Seguramente que va a ser muy competido. Eso va a estar, vamos a disfrutar muchísimo. Pero para finalizar, me tenéis que decir qué supondría para vuestros grupos conseguir la temporada que viene en esta división de honor plata. Bueno, yo te voy a hablar en nivel club y nivel individual, o sea, personal. A nivel de club sería volver a plata, que el año pasado ya consiguieron por primera vez subir a división de plata. Y es el objetivo puesto desde el inicio de temporada. Entonces, bueno, pues sería como cumplir el objetivo, ¿no? Para redondear bien la temporada por completo. Individualmente, pues para mí es mi primera fase y me hace bastante ilusión. Y bueno, ya si pudiéramos subir, pues ya sería lo mejor, pero bueno. Jepi. Nosotros creo que de los jugadores, para todos es la primera fase de ascenso y con eso al final creo que es un plus de ilusión y de ganas, porque es algo que muy pocos juegan y que nos han comentado gente que ha estado años anteriores en Primera Nacional aquí en Granollers, y siempre nos han dicho que es algo muy especial una fase de ascenso, sea donde sea, toque contra quien te toque, es para disfrutarlo y para mí personalmente sería un orgullo poder ganar, porque sería algo increíble que tu primera fase de ascenso la pudieras ganar, la verdad. O sea, mucha ilusión, muchas ganas y espero que lo podamos demostrar en la pista. Bueno, a ver cómo lo vemos, a ver cómo salen las cosas. Solo podemos daros las gracias por acompañarnos y muchísima suerte para la competición, aunque hoy tenéis que entender que no somos imparciales, pero desde el respeto y con todos los valores pues, de nuestro deporte expuestos, vamos con todo con el OAR, obviamente. Vale, chicos. Muy bien. Oye, que sois unos cracks, que muchas gracias por estar con nosotros y que sois unos cracks. Gracias de corazón, de verdad. Muchas gracias y mucha suerte. Gracias a vosotros también. Mucha suerte. Chao, chao. Hasta luego. Chao, que vaya bien. Ahora volvo mo galego porque isto xa vai chegando á súa fin, Nacho. E despois do especial que tivemos no programa anterior co 5x5 Deputación da Coruña, pois xa podemos dicir que temos campións. Abegondo en Benxamín e Abegondo Superstar en Alevín proclamáronse como mellores equipos desta primeira edición. Así que dende aquí, noraboa aos dous equipos, que sigan medrando nesto do balonmán e facendo pois un deporte que lles gusta e que nós, dende logo, que amamos con todo. E dentro de Volta Media, pois a Federación Galega de Balonmán tamén queremos agradecerlle á Deputación da Coruña a súa aposta e implicación con este soño feito realidade. E, por suposto, concellos, coles, clubs e familias pola vosa entrega.
Moitísimas gracias. E coas mellores imaxes desta aventura rematamos por hoxe, Nacho. Que che parece? Pois pareceme maravilloso. María, disfrutemos delas, con un pouco de pena por se acabar. Voltaremos a ese 5-5 que tanto éxito nos deu durante este último tercio da tempada e sigamos poñendo o balonmán galego de volta. E media. Boas noites. Grazas. Y me martillo